Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a Orixe e Calidade, o espazo de Canal Rías Baixas que leva ás súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas. Estamos a piques de comezar esta nova edición, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira, así que xa saben, póñanse cómodos que voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física, quedando estas protexidas. Electis, o mellor funxicida antirresistencias, o único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuido por Soaga. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. A Xunta pon en marcha un plan estratégico para dinamizar económica, territorial e turísticamente as zonas vitivinícolas de Galicia. Con este obxectivo, no que participan 3 consellerías do Goberno autonómico, búscase conseguir mellorar a imaxe dos caldos galegos. O viño é economía e turismo é futuro pro rural. Partindo desa base, a Xunta elaborou unha estrategia de dinamización das comarcas vitivinícolas de Galicia. A idea é crear un proxecto global do sector no que se teñan en conta as súas demandas e necesidades, e todo para mellorar a súa dimensión internacional e tamén turística. O convenio asinado esta mañá no Parador de Cambados contempla que a Fundación Juana de Vega sexa encargada de coordinar o proxecto. Definir uns vectores que nos axuden a que isto teña unha estrutura que axude a todo o mundo, que sirva para facer políticas públicas de apoio, que teñen en conta todos os intereses. E isto, un sector complexo, non é doado, e temos que esforzar moito, pero ademais de facer vectores, temos que medir a súa forza. A estrategia implica a Consellería do Medio Rural, a de Turismo e tamén a de Economía e Emprego. Para Francisco Conde, esta actuación conxunta vai en beneficio dun sector que considera clave para a economía galega. Se entendemos todos, e así o entende a Xunta de Galicia, que o sector vitivinícola é un dos sectores estratégicos da nosa comunidade autónoma, do noso país, pois eso precisa necesariamente de falar en termos económicos, falar da profesionalización do sector, falar do emprego que se pode xerar co sector. O documento serve tamén de folla de ruta para o fomento da actividade vitivinícola no ámbito turístico. Vamos a encargar, ou digamos o produto que resultante deste encargo son 5 plans de dinamización turística para cada unha das 5 comarcas nas cuales existe pois, unha forte presencia da actividade vitivinícola, é dicir, para as comarcas con denominación de orixe. Para o conselleiro do Medio Rural, o sector do viño en Galicia está nun bo momento, por iso, di José González, é agora cando se deben marcar as liñas mestras do futuro do sector, e todo para que se consolide como a gran locomotora agrogandeira das comarcas produtoras. Queremos que o viño sexa a punta de lanza da promoción de toda a nosa produción agrogandeira de calidade no mundo. E, en segundo lugar, entendemos que o viño ten que ser un elemento central e dinamizador do territorio das comarcas vitivinícolas. En total, para esta estrategia conxunta vanse mobilizar 750.000 euros.
No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A festa do Albariño deste 2019 segue aínda moi presente. O Concello de Cambados organizou unha recepción oficial para os 3 gañadores da cata concurso da festa do Albariño. Así, representantes del Señorío de Rubiós, Lagar de Costa e Bodegas Chaves asistiron a este encontro no Concello cun formato moito máis íntimo. Recepción no Concello de Cambados as adegas gañadoras da 31ª cata concurso Rías Baixas. O acto serve de recoñecemento aos gañadores nun formato moito máis íntimo e recollido que os celebrados na xornada do domingo. Para a alcaldesa da localidade, este é un bo xeito de poñer en valor o traballo das adegas premiadas nesta edición. Pensamos que está ben facer aquí un acto un pouco máis íntimo onde se lle dé este recoñecemento ás 3 adegas participantes e así se ensalce un pouco, ás 3 adegas gañadoras e así se ensalce tamén pois este merecidísimo premio. As 3 adegas recibiron un obsequio institucional por parte do Concello de Cambados. Fixemos de entrega desa folla de prata, dese pin da folla de prata como sinal institucional daqui do Concello de Cambados. Desta volta o primeiro premio foi para a adega Señorío de Rubiós da subzona do Condado do Tea. En total, a adega suma 3 primeiros premios e un terceiro. Nesta ocasión, primeiro premio en Cambados que coincide no tempo co Acio de Ouro nas catas de viños de Galicia. Bueno, la sensación es muy buena, aparte es, digamos, que un reconocimiento a un trabajo que empieza en la viña, a los equipos de trabajo de una bodega y, bueno, la verdad es que yo lo que noto ahora mismo en el ambiente que hay alrededor de la bodega, tanto de todos los viticultores que nos aportan uva, que tenemos más de 150 muy pequeñitos socios, pues y el personal de la bodega está satisfecho. Pero bueno, los premios tienen que valerte de alegría ese día y ahora mismo esta semana lo que tienes es que salir otra vez a Viña e intentar mejorar lo que has hecho. O sea, hoy yo creo que en nuestra DO no vale con hacer un vino muy bueno, tenemos que todos buscar la excelencia, esa es la verdad. O segundo e o terceiro premio quedaron na subzona 2 Alnés. A prata foi para a cambadesa Lagar de Costa. Ademais deste segundo premio, a adega suma xa 2 terceiros e 2 primeiros. O recoñecemento é moi para nós moi grande, sabes? Porque aparte no teu pobo onde ti naciches e viches a festa desde pequeniño e subir ali arriba, pois créache pois unha felicidade e ver que estás facendo ben as cousas, non? Aunque todos os viños pois teñen unha calidade moi grande, a veces pois tamén te fai sentir que tes un bo produto, non? Ou que a xente nunha cata cegas pois te escolle no medio de moitas bodegas. E o bronce foi para Castel de Fornos de Bodegas Chaves e o primeiro recoñecemento do Albariño para esta adega ribadumiense. O seu responsable agarda que a proxección dos seus caldos aumente grazas a este galardón. O tema da cata dos viños de Cambados pois ten unha dimensión importante. Outros terán xa sabido como onde chega este tema. Imagínome que para promoción regional ten que ter unha importancia relevante. E, bueno, pois, eu como me estreno, pois, non sei, eu teño tido outros premios internacionales en outras latitudes. E, bueno, isto para mí será unha cousa nova que veremos a ver. Dende o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas aproveitaron a ocasión para felicitar os gañadores. Tamén celebran a boa acollida de público rexistrada nesta edición do túnel do Albariño instalado no Salón José Peña. El túnel del vino es una iniciativa estupenda porque permite que la gente que viene a Cambados y que quiere conocer de verdad los productos que se están haciendo, allí tiene tiempo, tiene información, tiene muchos vinos a su disposición y tiene la capacidad de hacer un análisis profundo de nuestra producción. Na Denominación de Orixe entenden que nas vindeiras edicións do Albariño compre seguir impulsando a iniciativa do túnel do viño, consolidada xa como unha opción máis tranquila e calzada para os amantes dos viños de Rías Baixas. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física quedando estas protexidas. Electis, o mellor fungicida antirresistencias, o único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis.
Distribuido por Soaga. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. As cores e a música das confrarías enogastronómicas volverán encher as rúas de Vilagarcía este sábado. A vila repite como escenario do gran capítulo da Confraría de Viños de Rías Baixas, unha cita na que aproveitarán para irmandarse coa Confraría da Cigala de Marín. Vilagarcía vai acoller este sábado a 15ª edición do gran capítulo da Confraría dos Viños de Rías Baixas. Este ano vanse nomear 12 novos cofrades, todos eles relacionados co sector vitivinícola. Mais alá do acto solemne, a xornada inclúe unha recepción en Rabella e un desfile polas rúas da cidade. Temos unha recepción o venres en Salvaterra do Miño con motivo da inauguración do Museo do Viño, pois queremos a aqueles cofrades que xa sabemos que van estar por aquí, de feito moitos xa confirmaron que están aquí desde o día 15, e lle facemos unha pequena recepción para acompañalos e estar connosco un pouquiño. Temos unha recepción que nos recibirán aquí no Concello, o cual lle damos as gracias. Ás 12 teremos a recepción, posteriormente faremos un desfile cívico para enseñar un pouco a cidade hacia o Salón García, donde realmente vai ser o acto solene de nombramento. E a partir de aí, pois nada, xa salimos, escoitaremos algo de música e iremos a un xantar que todos os cofrades vamos a compartir. Na edición deste ano vaise refrendar o irmanamento cos viños tintos de Rías Baixas. Tamén se van irmanar coa confraría da Cigala de Marín. Son hermanamentos de cofradías amigas e irmás, non? Estamos cercanos, sí que non casan mal tampouco, unhas cigalas con Albariño ou con Rías Baixas non casan mal tampouco, por suposto. Pero, bueno, máis que nada, estes ornamentos son de confraternidade, de amistad, pola nosa cercanía. Entón, ás veces nos hermanamos para ter un lazos millor para poder distribuirnos entre nós. Temos unha rede de mensaxes, de capítulos a donde podemos asistir e eles nos comunican, nos comunicamos para así poder ir a todos que poidamos para promocionar o que nos corresponde. Mais alá da parte no gastronómica, a xornada serve tamén para o fomento do turismo na cidade en plenas festas do San Roque. Isto supón que é unha oferta máis dentro do programa das festas. É unha actividade moi importante para nós porque estamos falando de máis de 100 personas de fora, de outros países tamén, que están ao final coñecendo a nosa terra, tamén ten un retorno económico na nosa cidade e, sobre todo, que isto é exportar a nosa imaxe. Como antesala da xornada, o venres terá lugar unha recepción aos participantes en Salvaterra de Miño. O acto terá lugar no conxunto museolóxico da Ciencia do Viño do Condado do Tea, que vende a abrir as súas portas naquela localidade. Continuamos o noso repaso da actualidade na sección das breves. A Asociación de Catadores Galaecia realizou esta semana a súa tradicional cata na sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. Ata alí desprazáronse 17 expertos que valoraron 200 marcas desta denominación durante 2 xornadas de cata. 17 profesionais, entre catadores, enólogos, técnicos de consellos reguladores e críticos, foron os encargados de valorar as referenzas. Dividíronse en 3 paneis de catas en recibir máis información sobre cada viño que a nada a que corresponde. Cada panel de cata dividiu as marcas en bloques de 25. Avaliáronse viños brancos das distintas tipoloxías acollidas dentro da denominación de orixe, dende viños da Anada 2018 ata viños sobre leas con madeira, seleccións da Anada. Tamén probaron tintos e escumosos Rías Baixas. Para principios de setembro está prevista a cata final, na que participarán as referencias que nesta fase previa superen os 87 puntos. A diferenza das precatas nas que as adegas remiten as súas mostras a concurso, na cata final é a organización a que se encarga de adquirilas directamente no mercado. Na final, as distincións de Galaecia recaen nos viños cunha puntuación de 92 ou superior.
Si se coñecen xa os nomes das augardentes e licores tradicionais de Galicia que a Asociación Galaecia premiará este ano. Das 61 referencias presentadas a este certame anual, un total de 21 recibirán tralo verán as distincións Galaecia 2019. A valoración dos destilados presentados a concurso desenvolveuse o pasado 22 de xullo nas instalacións da aula do Club Servino na Coruña. Un total de 11 catadores, desde o propio panel de cata de Galaecia e un externo, o director técnico do Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeira do Douro, Alberto Tobes, encargáronse de valorar as mostras. O concurso Distincións Galaecia organizado pola Asociación de Catadores do mesmo nome cumpre a súa 21ª edición. Os recoñecementos entregaránse tralo verán. E coas breves despedimos a edición de Orixe e Calidade deste xoves. Non esquezan que volvemos a vindeira semana con máis información e actualidade do que sucede na Denominación de Orixe Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física quedando estas protexidas. Electis, o mellor fungicida antirresistencias. O único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuído por Soaga. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.